Tempo. Bos días, chamome Isabel Touriñán e veño de Dumbría, un pequeno pobo da Costa da Morte. No día de hoxe, a vez que lles falo sobre o meu café, gustaríame falarlles de onde saen as miñas raíces. Prepárense, poñanse cómodos, porque, sen máis, comezamos a peregrinaxe. A primeira parada faremola na finca La Primavera, zona xeográfica da cal procede o meu café. Este trátase de un Colombia cultivado a entre os 1600 e 1800 metros de altitude. Procede da región de Pitalito e é da variedade Pink Bourbon. Decanteime por este café xa que posúe unhas características organolépticas excepcionais, destacando un suave aroma a flor de cafeto, aromas moi frutales e incluso poderán recordar ao melocotón. En canto ao toste que lle quixemos dar, é un toste medio, xa que así resaltarán cada unha desas características e evitaremos notas indesexadas como poden ser os queimados. A segunda parada facémolo xa aquí, en Foz, donde lles prepararei con agarimo o meu café. Pero escoíteme ben, será en tres versións distintas, para que así poida corroborar todo isto que lles acabo de comentar. Sen máis, procedo co exercicio. Ese aplauso ás explicaciones de Isa. Para o meu café estarei empregando un gramaxe de 19 gramos. A extracción farena durante 23 segundos a unha temperatura de 89 grados. Como lles comentaba, nos meus expresos atoparán unha crema color avelá e brillante. Ademais, en nariz atoparán esa flor de cafeto. En boca, notas características que recordarán a froitas de oso. A acidez será equilibrada, polo tanto, é un café redondo. Deixos desfrutando. Un aplauso aos expresos de Isa. Poñemos rumbo a Muxía, un pequeno concello mariñeiro que se sitúa tamén na Costa da Morte. De alí procede a leite coa que quixen acompañar os meus expresos, para dar lugar así aos meus capuchinos. Neste exercicio farei primeiro dous capuchinos e logo os outros dous. E en cada porta restante aproveitarei para extraer os dous expresos da bebida de especialidade e logo os outros dous. Esta é unha leite 100% ecolóxica e tratada con moito amor, xa que a familia Moreira coida diariamente as súas vacas, mimándolles e dándolles todo ese agarimo que precisa.
Vale, perfecto. A medida que extraeré os expresos, colocaréos no sifón para que vayan infusionando. Este é un aleite que se caracteriza por ter un alto contido graso. Isto que vai a facer é combinar a perfección, xa que provocará unha sensación envolvente e difícil de esquecer. Que o desfrute. Fuerte aplauso a esos dos primeros capuchinos de Isa, que ya están en la mesa. Como lles dicía, esta granxa sitúase nun concello mariñeiro e é que as vacas pastan preto do mar, o cal lles proporcionará unhas notas salinas que acompañarán a perfección co meu café, xa que así realzará aínda máis o seu sabor característico. No interior do sifón, o que contemos son grans do meu propio café. Como xa dicía, irá macerando para logo proceder ca bebida de especialidade. Esta leite marida a perfección como os capuchinos. E así crearemos unha receta única e máxica, dando lugar a recordos como pode ser unha macedonia de frutas e incluso frutas tropicais. Que o desfrute.
como pueden ver, a crema, elástica y brillante. Perfecto. Señores, se falamos de más, ya deixos disfrutando e inicio co cóctel. Aplauso para Isa, que va a empezar sus cócteles. Na Costa da Morte hai un ingrediente que é moi típico e é a flor de sauco. Este empregámola, sobre todo, na noite de San Xoán. Pero nos chamámoslle flor de vieiteiro. Din que é un amuleto, xa que se coloca na entrada dos fogares para protexernos así o resto do ano. Estou a facer unha cavitación, xa que así os meus expresos reforzaránse e na bebida de especialidade seguiremos atopando ese característico sabor expreso, entre outros aromas que lles deixarei desfrutar sen ninguna norma. Este é un cóctel que farei en batidora, xa que así aportarei o corpo e cremosidade. Engadirei eses 2 centilitros de sirope de sauco para transportálos á noite de San Xoán, unha noite máxica como o meu cóctel, e 3 centilitros de un sirope tropical que contén piña e coco. Agora, todo isto homoxenizado en batidora durante uns segundinhos. Tras o batido, procederei a servilo na súa xerra de servicio. Vale, perfecto, gracias. Antes de comezar a servirlles o cóctel, procederei a servirlles unha espuma de froitos vermellos para que así poidan limpiar os seus paladares e degustalo moito mellor. Como poden ver, aí teñen unhas cunchiñas. Este servirase directamente sobre elas. E o modo de degustación é como se estuveran comendo unha ostra. Con elas quixen representar o camiño real, un camiño que abrangue parte da Costa da Morte. E agora si chegou o gran momento, o momento do servicio do meu cóctel. Este é un cóctel cunha textura escalofriante, representando así a figura e lenda do Concello de Dumbría. O Wagner, señores, home lobo prestixioso, que espantaba os peregrinos, facéndose así cambiar de rumbo e levándos a fin dunha viaxe con paradeiro descoñecido. Dígolles que se teñen curiosidade e ganas por vivir tal experiencia, eu aportolles uns materiais que lles serán de gran axuda. Un deles xa lle comentei e o outro deixo na súa imaginación. E agora sí, mentras o degustan, procedo á recollida da miña estación. Ese aplauso. Un viaje por a Costa da Morte. Vale, perfecto, gracias. Tempo, por favor, canto levo. 14:12. Tempo, por favor. Vale. Vale. Gracias. Bueno, xueces, hasta aquí esta gran peregrinaxe e este espectáculo organoléptico. Espero que desfrutaran tanto como a min. Tamén agradecer ao público e todo o staff que está detrás disto. Tempo. Isa, vende comigo por aquí, sí, porfa. Claro. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Ven? Sí. Ahora sí. ¿Ya estabas tranquila antes? Ahora. A ver, tranquila sí, pero con esos nervios. Ahora mismo. Claro. ¿Eh?
Ahora mejor, claro. Ahora sí, mejor. Sí. Bien, entrego tu diploma que después vale. No olvidas en mí. Muchas gracias. Y explícanos un poco cómo chegaste a idea de hacer ese viaje así, con esas mezclas de... Porque quixen representar o que ven sendo esencia do café, pero unilo un pouco e trelo ao meu territorio, sin olvidarme do meu concello que é Dumbría. Moitas gracias. Gracias. Sin olvidarme do meu concello, que vén ao cabo é o que me viu crecer, e de certa maneira tamén é o que me apoia nestas pequenas cousas que fago. Ah, bueno. Se despide. Gracias. Moitas gracias. Graciñas. Gracias. Para que falta. Graciñas. Prometido graciñas. Que non pasa máis, eh. Moi ben. Decías tú que isto é un pouco en orgullo, en honor ao meu concello, sí, sí. Bueno, e contame, primeira experiencia nun campeonato, pode ser? En profesionales, sí. Sí? En profesionales, sí. Ah, bueno, bien. En varistas escuelas estuve o ano pasado, e este ano quixen me animar a ver. Más que nada, pasalo ben e aprender. Esto está genial, que ao final o objetivo sería ese, en escuelas presentarse un campeonato e que eso siga. E tú, claro. Pues mira, penso que cumpliche de largo, de largo. Algún agradecimiento que se quedara por aí? Sí, agradecer a miña familia e amigos, e sobre todo a xente que me estuvo apoiando, que están por aí tamén polo público, e é importante. Muy bien, pues nada, enhorabuena pola actuación, foi preciosa. A verdad que, sinceramente, pensei que estaban sonando as campanas de aquí de Foz. É un misterio. Se a iglesia está na outra esquina, imposible, pero bueno. É un misterio do directo. Qué bonito, ese sonido, ese mar. Así que enhorabuena, gracias por vir e que tens moita suerte. Graciñas. Vale, gracias. Graciñas.